proporciona un sentimento de confraternidade que non atopamos noutros ámbitos. As xentes do mar teñen na súa natureza un sentimento de colectividade. Nace do traballo comunitario que se dá no mar e da necesidade de compartir o que se ten para ser máis fortes contra os vaivéns do vento e a marea. Unha sardiñada é unha desas manifestacións de confraternidade mariñeira. Nos aquí tamén celebramos o enterro da sardiña, sí. Máis setentenario xa aquí en Vilaxoán. Entonces pensamos que, por que non facer tamén o nacemento? Xa que morre sardiña que aterramos, tamén tiñamos que facer o nacemento. Exactamente, o nacemento en que consiste? Unha sardiña, sin máis, o que o facedes algo? No, a ver, a sardiña, por exemplo, que atemos aí, que cada ano a pinta un pintor local de aquí de Vila García. Este ano tocou ya Pedrosa, entonces pois, temolai, bautizámola o día da festa do nacemento da sardiña, que coincide coa noite de San Xoán, temos a fogueira e tal, e asamos sardiñas, e traemos un grupo aí, grupo de música local tamén. Esta sardiña é do xeito, collida esta noite na Lusada, me parece que dixaba. Lusada, sí, pola mañá cedo. A mañá cedo, sí, as primeiras. Exactamente. O primeiro lume do día, efectivamente. E aí se colle. Exacto. Además, nota se ven que xa ves que está, sí, que é fresquiña, total. Que é do xeito porque ven a desmayar da... Sí. Aí se ve. Cantas sardiñas facedes? Pois facedes unha cantidad grande na festa de... Pois creo que na festa na que facemos nos do nacemento da sardiña. Do nacemento da sardiña. Do nacemento da sardiña este ano trouxemos 200 kilos. 200 kilos, sí. No primeiro ano, como... Era unha cousa nova, estábamos aí non tal. Non sabía todavía o que podía pasar. Pois entonces trouxemos 70 ou 80 kilos. Pero este ano xa nos botamos a 200. Si, sí, sí. E por ano, pois, habrá que doble. Por ano habrá que traer, polo menos. Habrá que traer algunhas máis. Por que? Se comeron todas? Se comeron todas. Pois tan boas. Sí. E cal é o segredo, a ver, para fazer unha boa sardinha así nas brasas? A ver, o secreto é nunca hai malas. Nunca hai malas. Que non teñan a sangre dentro, pero nunca hai malas tampouco. Hai que darlles un punto, entón. Exactamente, nin tostalas, para que logo che pinguen o pan, ou reban o pan. Claro, para que reben o pan. Porque, a ver, dice que reben o pan, cando está no seu tempo, a partir de San Xoán e tal, polan o pan, molla o pan, rebe, sí, o asala, rebe. Aquí sería así, rebe. Exactamente, rebe. Entón, creo que ven daí dos revenidas. Xa lo mesmo. Bueno, e isto que? Estará ou non estarán? Algúas pode ser que estén. Algúas pode ser que estén. Pois vamos a... Aí o maestro... Vamos a ver. O maestro asador. O maestro asador que le diga que están boas. Esas xa se poden comer ben, non? Vamos a probar. O boda de rever, ¿ves? Que molla o pan e solta xa... Vamos a collernos aquí, a mollarlle. Claro. Así é como se fai. Como se debe de comer correctamente. Exactamente. Vamos a comer aquí. Vamos a probar. Que decimos, Antonio? Hai que lle quita a piel. No. Pero a min gusta má piel, porque a piel, o estar tostadinha e tal, pois pues, está mellor. Están boas. Están moi boas, moi boas. Están riquísimas. Moi boas. Riquísimas. Moi ricas. Ahora que nos falta, un vasinho de vinho. Un vasinho de vinho. Teño... Bueno, vamos a brindar e logo continuamos. Exacto. A la xente de Vila Xoán. Igualmente. Moitísimas gracias, Antonio.